Que tal? Boas tardes. Continúan as protestas de agricultores e gandeiros contra o acordo entre a Unión Europea e o Mercosur, asinado a pasada tarde en Paraguai. En Ourense, os gandeiros concentráronse diante da subdelegación do Goberno. Denuncian que este pacto os vai levar á ruína. Tamén manteñen cortada a Nacional 120, unha das principais vías de acceso á cidade. En Lugo, os tractores seguen bordeando a muralla. Esta semana probablemente haxa escaseza de certas especies nas peixerías. O sector parará mañá nos portos de toda España. Pecharán as lonxas e concentraránse contra a nova norma de control da Unión Europea. Consideran que é inxusta e afastada da realidade do sector. É unha norma imposible de cumplir. Queremos que fagan unha modificación do regulamento de control, xa que non é compatible a forma de traballar nosa co que nos impón pola orden do día 10 de xaneiro a Unión Europea. E a política hoxe lévanos o país veciño. Este domingo hai eleccións presidenciais en Portugal. Son as máis axustadas en 50 anos e é probable unha segunda volta. Marcos Sueiro. Que tal, Antía? Asustadas polo resultado e incertas polas consecuencias políticas que se derivarán da elección. Os candidatos fixeron esta mañá unha chamada á participación nunha campaña esclarecedora, apuntou o populista André Ventura. Pola súa banda, o socialista Seguro apelou ao sentido común dos portugueses e o conservador Marqués á responsabilidade. A votación continúa. En este telexornal Mediodía veremos como o celtismo converte os insultos homófobos a un dos seus xogadores nun xesto de apoio. Para respaldar o dianteiro Borja Iglesias, a afección levará as unllas pintadas ao partido desta tarde en Balaídos, replicando o xesto persoal do propio xogador e rexeitando a intolerancia no fútbol. É unha maneira de reivindicar que estamos con Borja e con toda a xente que pinta as uñas, que faga o que lle dé a gana, e nada digno de xulgarnos por as nosas vestimentas, nin por as nosas ideas. O acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur asinado onte en Paraguai mantén en loita o sector primario galego. En Ourense, unha concentración ás portas da subdelegación do Goberno e os gandeiros e agricultores manteñen bloqueada a Estrada Nacional 120. Andrea Otero. Sí, neste caso aquí continúan os tractores paralizando, cortando o tráfico nesta Nacional 120 ao seu paso pola cidade de Ourense, xusto a carón do centro comercial Pontevella. Ya anuncian que van continuar aquí mentras non nos voten, e así que todo apunta que vai ser tamén esta xornada de domingo despois xa da de onte sábado, esta madrugada fría na que algúns deses candeiros pasaron aquí tamén esta noite, pois vanse prolongar, como dicíamos, ata que os acaben desaloxando. De momento continúan con as súas protestas e as súas reivindicacións e piden que aínda hai un marxen para que se pueda modificar ese acordo, xa que din que se vai adiante todas as medidas que van incluídas, supón o fin do sector do rural en Galicia e no resto do país. Pasaron unha primeira noite extremadamente fría, pero os azos dos agricultores e dos gandeiros que manteñen cortada a Nacional 120 en Ourense non decaen. A vía permanece bloqueada á altura do centro comercial Pontevella e a intención é que a situación non cambie nos próximos días. Ora sei que quedan 2 filtros máis que pasar, un dos cuales son os eurodiputados. Entonces, esperemos que algún eurodiputado que teña algo de cabeza de inteligencia, pois que vote que non, e a ver como será o tema. As voces contra o acordo comercial escoitáronse tamén ao mediodía na concentración convocada pola Asociación de Gandeiros e Gandeiras Galegas diante da subdelegación do Goberno ourensá. Vai haber unha gran cantidade de produto que agora mesmo parece que sí, que xa empeza a soar. Anta fai 2 días ninguén quixo decir nada, pero ahora como os gandeiros collemos o libro e leemos, xa aparecen pesticidas, aparecen hormonas. Fai 2 días non sabía ninguén das hormonas, hasta que os gandeiros collemos o libro e as lemos. Entón, igual temos que seguir collendo o libro e lendoas para seguir demostrando que Mercosur é un fraude. En Lugo, os tractores continúan un día máis rodeando a muralla. O sector primario prevé manter os actos reivindicativos buscando o contacto coa cidadanía para trasladarlle as consecuencias do Tratado de Libre Comercio, as que afectarán ao agrodín, pero tamén ao consumidor final.
Vímolo a noite pasada na cea organizada por Agromuralla e Gandeiros Galegos de Suprema e verémolo o próximo martes, tamén diante do edificio administrativo da Xunta en Lugo, unha degustación de produtos da cooperativa A Carqueixa, que agrupa 200 familias gandeiras dos Ancares. Está en xogo, aseguran, a supervivencia do sector. Este acordo comercial da Unión Europea cos países do Mercosur permite a creación da zona de libre comercio máis grande do mundo que vai conectar dous grandes mercados con máis de 750 millóns de consumidores. Un dos puntos clave é a redución dos aranceis. O tratado elimina o 90% deles os produtos europeos, o que suporá un aforro de máis de 4.000 millóns de euros para as empresas da Unión Europea. O presidente da Asociación Agraria de Galicia asegura que os produtos galegos están preparados para competir, pero pide estar vixiantes para que esa competencia se faga en igualdade de condicións. Francisco Bello reclama a máis unha PAC forte e única para un sector vital na economía e a seguridade do país. Que estamos preparados para competir con calquer outro país, con calquera produción, porque temos os recursos, porque sabemos facelo. O que pasa é que, bueno, temos ferramentas non as mesmas en igualdade de condicións como teñen outros, non? Sobre todo concienciar tamén aos políticos, non só os de agricultura, sino tamén, como decía antes, os de economía, de que a base de calquer goberno, de calquer poboación, de calquer país, ten que ser unha alimentación. Esta semana probablemente haxa escaseza de certas especies nas peixerías. O sector parará mañá nos portos de toda España, pecharán as lonxas e concentraránse contra a nova norma de control da Unión Europea. Consideran que é inxusta e afastada da realidade do sector. Andrea Otero. Sí, efectivamente, mañá arrinca o paro no mar para protestar contra esta nova normativa da Unión Europea recollida no Diario Electrónico da Pesca. Polo tanto, van pechar as lonxas e haberá concentracións nos portos. Os mariñeiros din que estas normas son inviables, como dar un preaviso de 4 horas antes de chegar a porto, pesar o peixe a bordo ou levar un rexistro electrónico das capturas dende o quilo cero. Polo tanto, din que estas normas son inviables xa que aumentan a presión administrativa e están expostos a máis sancións económicas. Este luns é outro día de movilizacións para a frota de baixura mentres os seus representantes nas confrarías se reúnen en Madrid. A cita é na Secretaría Xeral de Pesca. Exixen cambios na normativa europea de control das capturas. Primeiro, na obriga de avisar 4 horas antes da entrada a porto. Un enganchón, unha rotura dunha rede, un peixe que che veña moi máis liado do normal fai que te atrases 5 ou 10 minutos e tens que mandar outra previa de outras 4 horas e tens que estar esperando no porto antes de entrar. Iso fai inviable, aparte de que é un risco para a embarcación. Outra medida que rexeitan é a de anotar con exactitude o peso de todas as capturas nuns barcos pequenos que están en movimento. Fixeron a proba esta semana e tiveron moitos erros. É un peixe que che pese medio quilo. Si cando chegas en terra, en vez de pesar medio quilo, que foi o que tu pesaste a bordo, che pesas 700 gramos, pois a sanción é de 3.000 euros. Ejemplos que mandamos esta semana, como decía, de 17 especies pesadas, 11 mal, pois serían 11 especies mal pesadas por 3.000 euros cada especie, son 33.000 euros. Consideran que está en risco o futuro do sector. Creemos que temos que ter unhas condicións óptimas para traballar, xa que o sector marítimo é o motor principal dos concellos de Galicia, e temos moitos problemas na facilidade de traer os peixes e incluso de poñerlos a terra. E ameazan con que o paro sexa indefinido desde o martes. É unha norma imposible de cumplir, dende logo, se o lunes ás 4 da tarde que temos a reunión na Secretaría General de Pesca non temos unha solución, o martes non poderemos salir ao mar, porque saliremos ao mar a pescar sancións e non a pescar peixes, que é o noso cometido. Mañá reanúdanse as xornadas de folga do transporte por autobús na provincia da Coruña. Na que é a terceira semana consecutiva de movilizacións, os paros volven a estar previstos luns, martes e xoves. Os traballadores piden un novo convenio provincial que inclúa unha suba dos salarios, xornadas máis curtas e melloras nas medidas de conciliación. Se as negociacións para facelo oficial non avanzan antes do vindeiro 2 de febreiro, a folga pasará a ser indefinida. O tráfico na autovía que conecta Dozón e Ourense á AG53 permanecerá cortado por completo de 2 a 4 días a causa das obras de mantemento no viaduto sobre a A52. O
O motivo é a segunda fase dos traballos para renovar e mellorar os apoios do taboleiro sobre as pilastras do viaduto. Levalos a cabo requerirá o izado da plataforma, o corte total do tráfico e a habilitación do desvío correspondente. A actuación deberá repetirse para cada un dos puntos de apoio do tramo, polo que un dos carrís da vía permanecerá cortado entre o punto kilométrico 86,5 e a conexión coa A52 ata o remate das obras previsto para a vindeira primavera. Este domingo foron moitos os que se achegaron aos hospitais para participar no estudo sobre a vacina do virus sincitial. É o segundo día dos convocados polo Sergas para acadar un tamaño de mostra necesario. Na xornada de onte, máis de 5.400 persoas participaron no estudo en toda Galicia. A máxima tasa acadouse na área da Coruña e C. Dende o Sergas subliñan que se superaron todas as expectativas de participación e agradecen a colaboración. Alberto Núñez Feijóo reuniu este domingo en Zaragoza os presidentes do PP para amosar a unidade do Partido Popular en contra da proposta de financiamento que esta semana Pedro Sánchez asinou cun partido, con Esquerra Republicana de Cataluña. Gloria Varela. Sí, efectivamente, antía todos os mandatarios, entre eles o galego, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asinaron esta mañá a Declaración de Zaragoza, un documento que aposta por un modelo de financiamento baseado no reparto solidario entre os territorios sen privilexiar a ningunha comunidade sobre as demais. En referencia a Junqueras, Alberto Núñez Feijóo dixo que Sánchez o acaba de nomear ministro de Facenda e que el non está capacitado para repartir, para distribuir o diñeiro de todos os españois. Feijóo aposta porque todas as comunidades senten xuntas a negociar ese novo modelo de financiamento. O líder dos populares pide a Sánchez que dé a marcha atrás e que retire a proposta. Un a un os presidentes autonómicos do PP, entre eles o galego Alfonso Rueda, asinaron xunto con Feijóo a Declaración de Zaragoza, un documento que reivindica o reparto igualitario e solidario entre territorios. Que un inhabilitado por malversar fondos públicos, que no gobierna en ninguna comunidad, acaba de ser nombrado ministro de Hacienda del Gobierno de España. No cumio, o presidente dos populares lanzou tres mensaxes. El primero es de apoyo firme al pueblo de Cataluña, de apoyo firme a todos los catalanes. El segundo mensaje es de reivindicación de la igualdad de todos los españoles y el tercero es de defensa de la política como servicio público. Feijóo pide a Sánchez que dé a marcha atrás. Revierta las decisiones que ha tomado para forzar el encaje legal de lo que le pide el separatismo. Reinicie el proceso desde el principio, en los foros comunes, que es donde hay que hacerlo. Núñez Feijóo dixo que se goberna presentará no primeiro mes un modelo de financiamento xusto, transparente e pensado para todos. O remate do acto, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, insistiu en que Galicia non está disposta a aceptar este modelo de financiamento. A Galicia este sistema la destroza, nos coloca en una posición que no podemos asumir en absoluto. Aparte, por lo tanto, yo espero de verdad que este sistema de financiación no salga adelante. Nunha entrevista no xornal La Vanguardia, o presidente do Goberno insiste en que van esgotar a legislatura. Pedro Sánchez asegura, ademais, que todas as comunidades acabarán aceptando o modelo de financiamento pactado entre o Goberno e Esquerra. Pero ya le adelanto yo que ninguna comunidad autónoma va a decir que no a este nuevo sistema de financiación autonómica. ¿Y sabe por qué? Que ninguna comunidad autónoma iba a recibir menos de lo que tiene. Todas reciben más, todas ganan. E, mentres tanto, o coordinador de Izquierda Unida insiste na necesidade de conformar un grupo de esquerdas amplo para o próximo ciclo electoral que vaya máis aló do que representa Sumar. El momento político es tan extraordinario que no bastamos solos, sino que hay que ir más allá con más organizaciones que ahora mismo no forman parte del gobierno e incluso que no forman parte del grupo parlamentario, pero que el momento histórico exige que establezcamos mínimos, acuerdos de mínimos que permitan hacer lo que llamamos tradicionalmente bloque histórico o Frente Amplio.
E Portugal celebra hoxe a primeira volta das eleccións presidenciais. 2 candidatos chegan destacados ás urnas, aínda que son 5 os que teñen algunha opción de pasar a unha segunda volta que parece inevitable. Marcos Sueiro. Que tal de novo, Antía? Os portugueses, como están vendo, votan nunhas eleccións presidenciais incertas polo resultado e tamén distintas ás anteriores convocatorias. A esta hora xa votaron, por certo, os principais candidatos e todos coincidiron en chamar a participación que se sitúa, presten atención, a 1 da tarde no 21%, unha cifra superior aos anteriores comicios. Os aspirantes teñen claro que se trata dunha votación distinta pola variedade de candidatos e tamén polo posible paso á segunda volta do candidato populista de Chega, André Ventura. Os candidatos das familias políticas, por dicirlo algún xeito, tradicionais, habituais no país, non deixaron de facer un chamamento á confianza e apelar a un voto responsable. Por exemplo, o socialista Seguro dicía que cree no bo sentido dos portugueses e o conservador Marqués invitaba á necesidade de certeza cun panorama internacional tan convulso. A esta hora a xente continúa votando e os colexios pechan ás 7 da tarde, cando se coñecerán, por certo, os resultados das primeiras enquisas. Portugal vive hoxe a primeira parte dun proceso electoral que se dirimirá previsiblemente o 8 de febreiro en segunda volta. Todas as enquisas coinciden en que son 2 os candidatos con máis posibilidades de disputar a gran final, pero son 11 os que se presentan, unha cifra inédita neste tipo de comicios que dá conta da fragmentación do panorama político. Vamos a pasar a la segunda vuelta y pronto, y luego veremos. Com as opções e a divisão eleitoral que existe, muito importante, sim, para todos. Acho que vamos à segunda volta, infelizmente. É tamén tempo de reflexionar sobre o futuro político entre a solidariedade e a queixa. Sim, nós temos uma cultura de nos ajudarmos uns aos outros. Los sueldos son muy bajos y la vida muy cara. Es doloroso. Os 2 candidatos con posibilidades de competir nesa final son André Ventura de Chega, a dereita radical, cun protagonismo crecente na política portuguesa, e a opción dos socialistas, Antonio José Seguro, un home con importante pasado político, pero que ata hai uns meses estaba nun segundo plano. Os 2 figuran nas enquisas con entre o 22 e o 24% en intención de voto. O terceiro en discordia é Joao Cotrín de Figueiredo, de Iniciativa Liberal, que viviu unha última semana horribilis ao destaparse un suposto caso de abuso sexual. Peor situados están Luís Marqués Méndez, o candidato do PSD de centro-dereita, o partido do primeiro ministro do país, e o almirante na reserva, Enrique Gouveia. En definitiva, hoxe xógase a baza da simplificación dese panorama con 11 opcións nas urnas e o 8 de febreiro será previsiblemente o día do desempate. A Unión Europea convocou unha reunión de urxencia para esta tarde cos ministros de Exteriores dos 27 países despois do anuncio do presidente estadounidense de imponerlles aranceis a aqueles países que enviaron tropas a Groenlandia. A Unión xa advertiu que defenderá a súa soberanía e non aceptará chantaxes. Ás 5 da tarde está prevista a xuntanza para darlle unha resposta conxunta á ameaza de Donald Trump, que este sábado anunciou a través das redes sociais que imporía un arancel do 10% a partir do 1 de febreiro aos produtos procedentes de Dinamarca, Noruega, Suecia, Francia, Alemaña, o Reino Unido, os Países Baixos e Finlandia, aqueles que enviaron tropas a Groenlandia. Trump advertiu ademais que esta taxa subiría ao 25% o 1 de xuño e quedaría vixente ata que se acadase un acordo para a compra total da illa. Os presidentes da Comisión e do Consello Europeos, Ursula von der Leyen e Antonio Costa, responderon que esta medida socava as relacións transatlánticas e poderían provocar unha perigosa espiral descendente. Manifestaron ademais que as operacións militares en Groenlandia responden á necesidade de reforzar a seguridade no Ártico e non son unha ameaza para ninguén. Tamén o presidente francés, Emmanuel Macron, cualificou as ameazas arancelarias de inaceptables e o primeiro ministro británico asegurou que é unha medida completamente errónea. A Eurocámara mantén atrasada até finais deste mes a votación do actual acordo comercial con Washington, que ante este anuncio podería quedar paralizado novamente.
As forzas de Estados Unidos informaron que mataron en Siria o líder vinculado a Al-Qaeda e o Estado Islámico, responsable da emboscada que acabou coa morte de 2 militares estadounidenses e un intérprete civil o pasado decembro. O ataque foi no noroeste de Siria o pasado venres, no marco dunha serie de golpes dos Estados Unidos contra o Estado Islámico lanzados tras a morte dos seus cidadáns. Baixo a operación Ollo de Falcón, as forzas estadounidenses e os seus aliados atacaron máis de 100 obxectivos de infraestrutura e armas do ISIS. 5 esquiadores perderon a vida en 2 avalanchas en Austria. 4 deles morreron no val de Gastein, ao sur de Salzburgo. A neve arrastrou aquí a 7 persoas. Helicópteros de rescate e equipos caninos acudiron de inmediato, pero non se puido facer nada por salvar a vida dos esquiadores. En a península rusa de Kamchatka, a sucesión de fortes tormentas de neve durante as últimas xornadas deixou imaxes como estas. Edificios soterrados prácticamente por completo, nos que foi precisa a intervención dos servizos de emerxencias para crear túneles que permitan sair a poboación das súas vivendas. En moitos casos, polas ventas dos andares superiores. As nevaradas bloquearon tamén as rutas de transporte e deixaron atrapados vehículos, polo que o goberno ruso habilitou camións de transporte de presos para garantir o funcionamento do transporte público. Esa masa de aire moi fría deixou tamén unha noite e unha madrugada xélidas, especialmente nas zonas de montaña da provincia de Ourense. En Manzaneda rozaron os 5 graus baixo cero a temperatura mínima hoxe en Galicia, pero tamén houbo xeadas e moito frío en localidades do interior como Arzúa, onde o termómetro baixou ata os menos 2 graus. A 1.500 metros de altitude na estación de montaña de Manzaneda seguen gozando da neve e o termómetro baixou esta madrugada ata os 4,8 graus baixo cero. Temperaturas xélidas, sobre todo no oriente ourensán, pero tamén en Arzúa, amenceron con moita xeada e con 2 graus baixo cero. Ben abrigado, senón collo o frío por todos os lados. Estes días, bueno, houve máis frío, fai 15 días había máis frío que estes días. Ben se leva unhas mañaniñas allí para pasear, está maravilloso. Unha friaxe que non impide os paseos de domingo, pero as primeiras horas da mañá estiveron marcadas pola mesta néboa na cidade de Lugo e tamén en Ourense. Notas a mañá porque a humedade é o que fai que teñamos máis frío. Non é a temperatura en si, sino a humedade, que vento río, de todo. Pero bueno, son os invernos de antes, non os que tiñamos estos anos atrás. Notas que eu son de Lugo non fai tanto frío como aquí, Hai que adaptarse. Abrigarse bien. As noites, sobre todo, de amencer, sí que se nota moito máis, pero bueno, é un frío que estamos no tempo é normal. Un frío de xaneiro que no rural mantén as chemineas a pleno rendemento todo o día. As mañás, máis as mañás que as noites. As noites quedan con xeada, con frío, sí, pero a partir das 8 ou 9 da noite aquí. As mañás, sí, as mañás terá marinera. Con todo, os máis maiores lembran que era peor o inverno e o frío de antes. Que lles vou contar do frío? Este ano ainda non veu frío como viña en algún ano. Cando congelaban os ríos, os invernos eran moito máis duros que agora. Agora está o clima totalmente descomposto. E mentres entro Nubeiro vai saindo o sol no interior, en Vigo gozaron xa dunha mañá de ceo despexado e luminoso, unha xornada para aproveitar antes de que volva a chuvia. En outros asuntos, a Policía Local de Pontevedra detivo un menor de idade acusado de agredir a súa nai cun coitelo e de roubar a tarxeta de crédito da súa avoa. A intervención produciuse tras unha alerta recibida polo 112 durante a madrugada que informaba dunha agresión doméstica na que o mozo portaba unha arma branca. Ao ser localizado, o mozo iniciou unha fuxida que forzou os axentes a unha persecución tanto a pé como en vehículo. Os axentes interviñéronlle a tarxeta de crédito sustraída, unha considerable suma de diñeiro e unha sustancia estupefaciente. É un incendio que calcinou parte dun establecemento de hostalería no casco vello de Vigo. Ocorreu a primeira hora desta mañá co local aínda pechado. O parecer o lume orixinouse por un curtocircuito nun aparato de deshumidificación. Comezou a arder e afectou ao mobiliario e a unha venta. O fume tinguiu tamén parte da fachada do edificio no barrio do Berbés, aínda que non foi preciso desaloxar a ninguén. Unha patrulla da Policía Local interviu nun primeiro momento antes de que chegaran os bombeiros para sufocar as lapas. Tiveron que derrubar a porta para acceder ao interior do establecemento.
O mundo fora do mundo que Alemán de Camelle creou a carón do mar durante 4 décadas sofre as consecuencias do abandono, da erosión e dos temporais. Pro Concello de Camariñas, o Museo Xardín do Anacoreta Xermano é unha expresión de arte efémera destinada a morrer consumida pola natureza. Pero asociacións como a Pergoliña e Mar de Fábula defenden a súa conservación. Ambos colectivos organizaron unha xornada de limpeza na contorna da Casa de Man para dignificar o seu legado. E unha nota de cor especial vai verse esta tarde no estadio de Balaídos. Moitos afeccionados do Celta van acudir coas unllas pintadas en solidariedade con Borja Iglesias polos ataques homófobos sufridos no último partido ante o Sevilla. Xoan Pereira. Sí, unha iniciativa que partiu das propias peñas celtistas en apoio a Borja Iglesias como un berro contra a homofobia e a intolerancia e a favor da liberdade no fútbol en particular e na vida en xeral. Moitas unllas pintadas vanse ver esta tarde nas gradas de Balaídos. Algúns traerán a manicura feita da casa, pero tamén haberá profesionais aquí no exterior do estadio para quen se queira sumar a este acto solidario e reivindicativo. Ademais das camisolas e bufandas, hoxe o fútbol lévase o kit de manicura. A iniciativa de pintar as unllas para solidarizarse con Borja Iglesias está sendo ben acollida en xeral pola afección celeste. Profesionalmente son de pedicura. Manicura, vese que se me dá moi mal. O claro é que non podemos permitir nesa sociedade homofobia, nin racismo. Eu creo que é unha medida a nivel social moi boa. É a primeira vez. A primeira vez que as pinto é unha iniciativa moi boa, segundo as palabras do meu compañeiro. Todo xurdiu a raíz dos insultos homófobos que sufriu o xogador durante e tras o partido contra o Sevilla. Ataque que foi denunciado pola propia Liga. As mensaxes de apoio foron inmediatas por parte do celtismo. A mesma presidenta sumouse a petición das peñas de pintar esas uñas no partido ante o Rayo Vallecano. Os insultos a Borja Iglesias completamente fora de lugar. Penso que se movilice as peñas e todo o celtismo para pintar as uñas me parece unha iniciativa boísima. Apoiar a un dos nosos máximos referentes, todo o que el fixo por nós é como un pouco tamén nós devolverlle ese cariño que creemos que merece. A bonita, que fomenta un pouco a cordialidade, un pouco a tolerancia na vida en xeral, no mundo do deporte e do fútbol, pois tamén fai falla. Que estamos con Borja e con toda a xente que pinta as uñas, que faga o que lle dé a gana, e nada digno de xulgarnos por as nosas vestimentas, nin por as nosas ideas, vale? Libres. Erradicar a homofobia e a intolerancia é misión de toda a sociedade. Un reto que o fútbol, espectáculo de masas, pode amplificar. E imaxinan que en zonas de tráfico intenso como a Gran Vía de Vigo ou a avenida de Alfonso Molina da Coruña a circulación fora regulada por un robot? Pois na China, como dirixe os coches este humanoide, co uniforme de policía e enriba dunha pequena plataforma para moverse pola estrada. Este robot indica os vehículos cando circular, os peóns cando cruzar e ata posa para as fotografías. Un axente autómata ao servizo da cidadanía. Un taboleiro baleiro á entrada dun bar especializado nos xogos dos anos 90 non podía ter un uso que non fose analóxico e social. Ou iso foi o que pensou o propietario da senda de pool en Santiago cando decidiu escribir Cita a cegas cun espazo baleiro para que a xente anotase o seu teléfono. O uso deste taboleiro ata que chegou decembro estaba claro a anunciar os partidos, pero veu o Nadal e non había fútbol, así que neste local pensaron que outra función lle podían dar. Veo a xente que ven a xogar solo ao billar, pon chapa fora para futbolín, ven solos a ver o fútbol, e como que faltaba un pouco as relaciones entre esas persoas que non conectaban así con ninguén, non? E se me ocurre unha pizarra de contactos, como facíamos antigamente nós, o Messenger. Entón lle dije a miña xilla, que ten unha letra moi chula, digo, pon a filla, pon aí Messenger, asentado pool, a ver canta xente ven cita ciegas e quedan entre eles. 2 días, 3 días, 1, 2, 3, 5, agora hai xa 18, 19 números. Que pasa? Que a xente non se chama, a xente lle dá vergolla de chamar uns a outros. Aí foi cando Iago decidiu que tiña que poñerlle remedio á timidez. Eu creo que un pouco o concepto vai por volver ás relaciones sociais que existían antes, de proximidade, de contacto, de verse. A xente se apuntou, non se chamaron. Agora me toca a min ser o Celestino, me toca. Entón, que imos facer? Pois vou xuntar a todos nun día,
a ver quentos poden vir un domingo seguramente, un par de horiñas, vounos invitar a xogar o billar, o futbolín, como os dardos, pero agrupalos aleatoriamente, para que se coñezan, e a partir de aí, se queren cambiar os números, volver a quedar ou demais, xa depende deles. Así que o próximo domingo será a data do encontro, ante un tabuleiro de xadrez, de parchís ou arredor dunha mesa de billar. Os participantes decidirán se desta cita a cegas saen novos adversarios dos xogos, amigos con afeccións comuns ou incluso compañeiros de vida. As letras bailando sobre o papel. Esta é unha das definicións que ofrece sobre a caligrafía María Vila. Unha muller que se dedica a esta arte e que mesmo dá clase a quen queira aprender a dominar o debuxo das palabras. María é licenciada en Dereito, ten un máster en Dereitos Humanos e é doutoranda en Antropoloxía e Traballo Social, pero a súa paixón é a caligrafía, a arte de escribir. Hai xente que di que é a maneira de plasmar a alma das palabras con tinta e pincel sobre o papel. Bailar sobre o papel. Comezou a interesarse na caligrafía aos 25 anos. Ningún pai vai che dicir que estudies arte. Pois, bueno, seguín practicando, con 28 así comecei a practicar máis caligrafía árabe e despois xa no 2017 comecei ca caligrafía en xeral. Agora acaba de abrir un obradoiro en Lugo no que dá a clase de caligrafía, tanto para cativos como para adultos. Me encanta dar clases a nenos, adultos tamén dou, pero gústame moito máis os nenos porque os nenos miranche así con os ollos e alucinan, non? Cando eu digo, caligrafía é maxia, e se quedan así perplejos. Domina 8 tipos de caligrafía, itálica, gótica, moderna e inglesa, entre outras. Para elo, axúdase destas ferramentas. Que tamén se utiliza para a escritura árabe, pero tamén podería utilizarse para a escritura gótica ou itálica. Despois, por exemplo, temos as plumillas de expansión, esta está un pouco chea de tinta, plumillas de expansión, poño así porque se ve millor, para facer caligrafía inglesa, tamén se utiliza para facer dibuixo manga. Esta sería a caligrafía itálica, que son plumas biseladas. María fai unha media de 9 horas diarias de caligrafía. A venda de gafas para ver o eclipse de forma segura tamén está disparada. Nunha óptica de Santiago reciben pedidos a diario dende hai meses, algúns de miles de unidades e personalizadas. Quen queira seguir o eclipse cun telescopio ou fotografíalo ten que saber que precisa tamén dun filtro especial. O último eclipse solar que se viu desde Galicia foi en marzo do ano pasado, un eclipse parcial. O próximo 12 de agosto acontecerá un eclipse total, o primeiro en máis dun século. En plena tarde farase de noite. Hai tanta expectación que as ópticas non paran de recibir pedidos de gafas protectoras. As gafas, claro, teñen que ser homologadas, que cumplan a norma ISO e que sexan certificadas pola Comunidade Europea, que leven a letras CE. Neste establecemento de Santiago levan vendido varios miles de gafas de eclipse nos últimos meses e teñen encargos grandes de empresas para personalizalas, como estas para a Galega e outras para un banco de Zaragoza. Eu recomendo mirar un pouco, estar mellor un minuto mirando, descansar o ollo e despois volver a mirar, así mirar en intervalos cortos, non hacer unha mirada continua. Coller gafas tamén para os nenos pequenos para que tamén as usen. Claro, os nenos moi pequenos son tamén moi curiosos e queren mirar o que ve a xente. Entonces, eles tamén, a retina, o ollo que teñen está en crecimiento. Son moito máis sensibles á cantidad de luz. A xente que usa telescopios ou que estean interesados en fotografar o eclipse debe saber que hai filtros para acoplar a estes aparellos e tamén prismáticos especiais que só valen para mirar o sol. Estos filtros o que fan é reducir a entrada de radiacións para non quemar, nin cando estás mirando, non quemar a retina, nin quemar incluso o aparato co que estás observando. O eclipse tamén se pode observar indirectamente e sen ningún perigo a través dunha proxección. As gafas son reutilizables se se gardan con cuidado de non rayalas para o eclipse do ano que ven. Estes días celébrase a segunda edición do concurso de tapas de Friol, unha oportunidade para facer turismo e tamén para degustar o produto de proximidade elaborado e reinventado polas mans das cociñeiras e cociñeiros deste concello. O ovo é o ingrediente esencial do petisco que nos propoñen neste restaurante. A tapa, que está composta por ovo frixido, curado en salsa de soja e con taquiños de xamón e puré de pataca. Esta é unha das propostas do concurso culinario que se desenvolve en Friol.
un xeito de animar o público para que faga un percorrido polos restaurantes e bares do concello. Hai moitísima xente, moitísima afluencia e é unha forma de descubrir quizás bares aos que non irías dunha forma normal no teu día a día. A noite do sábado saliron 250 tapas neste bar. É unha circunstancia que dinamiza moito o pobo. É un pobo pequeno, cousiñas como estas estanse a facer e atraen moitísima xente. A cada persoa facilítaselle un papel como este que se vai selando en cada local no que se probe o petisco. E logo ti vas dando unha puntuación a todas as tapas e gana a tapa que maior puntuación teña entre todos os asistentes. Visitamos este outro restaurante. La tapa lleva una base de pan de friol, salchichón con pimentón dulce y más ingredientes. Está moi rica. O concurso atrae xente de outros concellos e tamén é un aliciente pros propios veciños de Friol. La gente viene siempre a tomar las tapas, mucha gente, aquí por lo menos. Y yo no he ido el año pasado porque no he podido, pero este año voy a ir. Me parece moi ben. Todo que seña traer xente que mova, eso é genial. O concurso prolóngase ata a fin de semana que ven. A Gala dos Premios do Cine Europeo recoñeceu este sábado en Berlín a calidade técnica da película Sirat, de Oliver Lache, con 5 premios dos 9 os que estaba nominada. Valor sentimental do noruegués Joaquín Trier foi a máis recoñecida na parte artística, con 6 premios, entre eles a mellor película e dirección. Oliver Lache chegaba a Berlín con 4 nominacións nas categorías principais e 5 técnicas e recoñecía antes da gala que se sente parte da familia europea, cunha forte tradición do cine de autor, e cun público que valora a esencia do seu filme. Sirat conecta con todos los públicos porque Sirat es terapia de choque. O sea, Sirat te obliga a morirte. Y habla de la muerte y de la vida, de la familia, habla de cosas muy esenciales y que todo el mundo siente muy visceralmente, ¿no? Es una película que no te deja indiferente, ¿no? Y morir es bueno. O sea, yo creo que el cine tiene que ser una catarsis, tiene que transformarte. E aínda que non conseguiu facerse cos 4 grandes galardóns que foron para a película norueguesa Valor sentimental, Sirat si foi recoñecida cos premios a mellor dirección de fotografía, mellor montaxe, deseño de produción, de son e dirección de casting. Lache insistía na importancia de buscar un camiño propio desde a honestidade. Cuando el autor ha mirado adentro, cuando ha sido coherente consigo mismo, cuando lo ha dado todo para hacer su película, ese es el éxito. Cuando es honesto el gesto. O filme continúa así o seu relevante percorrido internacional na carreira dos Óscar e con 11 nominación nos Goya. E ben, momento xa para coñecer máis detalles do que veremos hoxe en Hora Galega. Hola, María. Ola, moi boas. Pois hoxe en Hora Galega estaremos con o noso patrón maior Sauro falando dun tema que teñen que vivir moitas familias mariñeiras, que é criar na distancia. O certo é que sobre todo son os mariñeiros de altura, non? Que pasan longas tempadas lonxe da casa e lonxe dos seus. Afortunadamente hoxe en día, coa tecnoloxía das comunicacións, axudan a que esta relación sexa máis doada, pero non sempre foi así, xa o saben. E hoxe escoitaremos a historia dunha familia que viviu precisamente esta situación. Todo isto e moitísimo máis a partir das 4 da tarde aquí en Hora Galega. Xa saben, a información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, chegan os deportes con toda a actualidade ligueira. Óscar. Así é, Antía, estaremos, por exemplo, en Vigo para vivir con intensidade a previa dese encontro entre o Celta e o Rayo Vallecano. E, por suposto, repasaremos o importante triunfo do Deportivo en Almería, cun Jeremai estelar. En só 3 minutos, estamos con toda a actualidade desta fin de semana.